Vou falar do tema que me encargaron, Augusto Asía, correspondente de guerra en Londres. Primeiro quero explicar quen é Augusto Asía e se era realmente un correspondente de guerra, e logo xa pasar ao que foi o seu traballo na cidade de Londres durante a Segunda Guerra Mundial, durante casi 6 anos. Primeiro, Augusto Asía é un pseudónimo, como sabe casi moita xente, pseudónimo dun galego nacido na Mezquita en Ourense que se chamaba Felipe Fernández Armesto, pseudónimo que empezou a usar cando comeza as súas crónicas como corresponsal en Berlín para La Vanguardia de Barcelona a mediados de 1929. Antes deso, Felipe Fernández Armesto, que era un estudante que estudara algúns anos, pero non acabou a carreira en Santiago, que logo xa estaba en Berlín de lector, xa tiña algunha experiencia no campo do xornalismo, el publicara bastantes artigos en El Pueblo Gallego, fixérase bastante coñecido no Santiago dos anos 26, 27, pola súa participación na campaña de transformación da universidade, especialmente de apoio ao proxecto da residencia, e por todo isto, el xa non era unha persoa que estivese, digamos que fora ou entrase de repente no mundo do xornalismo. Pero a entrada desde Berlín, na Vanguardia, abreulle unha oportunidade extraordinaria, porque La Vanguardia era entonces, como ainda segue sendo hoxe, un xornal moi atento á información internacional. Desde xullo de 1929, el comezou a publicar crónicas políticas ou crónicas culturais ou crónicas de vida cotiá, primeiro desde Berlín, logo desde Londres, co intermedio da Guerra Civil Española, de novo desde Londres, en 1939. Podemos decir que desde que empeza La Vanguardia, Augusto Asía foise consolidando como un corresponsal político e un corresponsal cultural, tamén de guerra, pero non tanto de guerra, sino de cultura e de política, de forma progresiva. Primeiro, desde Berlín, enviaba algunhas crónicas non con moita periodicidade, crónicas que están, por outra parte, publicadas ou recollidas nun libro publicado en Barcelona e traducidas ao catalán. Cando de Berlín pasou a Londres, comezou unha etapa na que se fixo moito máis sólido, digamos, na súa relación co xornal, e foi nomeado redactor en plantilla do xornal. El dice, a tempo andado, moitos anos despois, que lle veo moi ben aquela oferta, porque resulta que do que ganaba estando en Berlín como corresponsal a ser redactor desde Londres, triplicaba os seus ingresos. E, ademais, alude que era un momento no que a súa familia estaba pasando por algunhas dificultades, o cual lle veo moito ben. E de Berlín, e de Londres, no que está pois 3 anos continuos, acaba esta primeira fase en 1936 coa Guerra Civil Española. A Guerra Civil provoca un cambio de titularidade e de dirección na Vanguardia, que justamente deixa o que era a directora anterior, Gaciel, o sea, Agustí Calvet e Gaciel, e entra unha galega de Coruña que se chama Mariluz Morales, pero a orientación do xornal xa non tiña nada que ver co anterior, estaba vinculada ao proxecto do goberno republicano e incluso máis influída polas milicianos que actuaban en Barcelona, de modo que a súa rede de corresponsais quedou ou ben disminuída ou ben abandonada. O corresponsal que era Augusto Asía ven a España e durante a Guerra Civil Española ten lugar un proceso de transformación da súa propia posición ideolóxica, tamén da súa relación co xornal do que traballara. Isto marca un punto de inflexión dentro na súa biografía, porque a Guerra Civil Española digamos que obliga a tomar unha decisión mesmo familiar bastante dura. Toda a súa familia, ou casi toda a súa familia, fixo a guerra da parte republicana, dos 4 irmáns que eran 3 na parte republicana, e el fixo na parte franquista, no bando franquista.
sobre todo traballando en algúns xornais, especialmente un que se chamaba La Voz de España, que se editaba en San Sebastián, dirixido pola familia Pradera, onde continuou facendo textos de política, glosas de política internacional, hasta que foi liberada Barcelona, liberada por o exército franquista, quero decir, que puido volver a Barcelona inmediatamente co seu presidente Carlos Godó. Desde aquí, desde esta data de febreiro de 1939, empeza realmente o que foi o traballo de Augusto Sía como corresponsal casi sempre de guerra na vanguardia hasta fins da Guerra Mundial 1940. A súa estadía en Londres, esta segunda estadía, foi unha estadía moi celebrada en xeral por todos os que o coñeceron e mesmo polos que falaron del despois. Hai unha certa mitificación sobre a figura de Augusto Asía, tense chamado príncipe dos corresponsais, o único que aguantou durante a Guerra Mundial ali. En parte é verdade todo isto, el realmente era un corresponsal xa establecido e asentado, pero non foi o único, había moitos outros corresponsais, entre eles tamén algún español. ABC tiña algún corresponsal ali, por exemplo, Luis Calvo, que pasa que Luis Calvo veuse envolvido nun problema de espionaxe e foi detido polos servicios secretos británicos. En ese sentido, pois, a figura de Augusto Asía ficou un pouco máis solitaria dentro do que era a corresponsalía española dun periódico español en Londres. En Londres publicou, o sea, datados en Londres, ou casi sempre en Londres, publicou entre 550 e 600 crónicas. De modo que nun tempo de 6 anos veu publicando un promedio de 100 crónicas ao ano, ou podemos decir que 2 por semana, o que revela que foi un traballo relativamente extenso e intenso, e que isto lle permiteu manter moi estable a súa propia posición de corresponsal e a súa imaxe, a imaxe que estaba dando da Guerra Primeira Europea, despois da Guerra Mundial, e logo das preparativos para crear un novo panorama, un novo mundo despois da guerra, que xa desde o ano 43-44 se empezaba a vislumbrar. Como corresponsal en Londres, podemos decir que fixo un tipo de crónicas que foron un pouco diferentes de moitas outras crónicas da rede que tiña La Vanguardia. La Vanguardia organizou unha rede de corresponsais no exterior, que inicialmente só estaba Augusto Asía, pero pouco tempo ingresaron nela outro tipo de xornalistas, algúns procedentes da escola, digamos, de xornalistas de Barcelona, outros de Madrid, e que foron cubrindo as distintas capitais máis implicadas na Guerra Mundial. Non todas, senón aquelas que, para un lector español, probablemente eran as máis importantes. A primeira delas Londres, a segunda Berlín, que onde estuvo durante moito tempo un corresponsal de orixe catalana que se chamaba Ramón Garriga. Terceiro en Roma, onde estuveron máis ben xornalistas de orientación falanxista, pero varios desde o ano 39 en diante, e logo abreuse outro tipo de sedes de corresponsais, por exemplo, Lisboa, por exemplo, París, Vichy, desde 1941 en Nova York, porque Nova York foi progresivamente convertíndose nunha capital decisiva para entender a política da guerra por a participación desde fins do ano 41 de Estados Unidos na guerra contra a Alemania e contra o Xapón, sobre todo, despois do ataque a Pearl Harbor en decembro de 1941. De modo que Augusto Asía formaba parte dunha rede de corresponsais e dun xornal que tiña moi a gala ser o principal xornal español, xunto con ABC, que podía dar información internacional de primeira man, non só aquela que procía das xencias, que tamén a recibían, de algunhas axencias internacionais, ou desde o ano 39, da propia axencia EFE, foi monarquismo, que facía servicios de información no exterior, e que ao propio tempo tiña este modelo de corresponsal que asinaba co seu propio nome,
as crónicas que aquí chegaban, que o xornal chegaba. Augusto Asía destacou desde o principio, xa o facía no Londres dos anos 30 e incluso no Berlín de fins dos 20 e principios dos 30, por ser un cronista un pouco atípico, un cronista máis ben culto, que trataba de dar unha perspectiva, un punto de vista original á súa crónica, que se ocupaba de aspectos que non formaban parte exactamente da política ou da política de eleccións, de gobernos, etc., sino tamén da vida diaria, cotiá, da sociedade na que vivía, e así el foi construíndose unha imaxe de cronista que non digo que fose neutral, pero que aspira a ser neutral. E, en certo modo, el é consciente de que non pode selo, e ás veces fai protestas de que, en fin, que el pretende ser neutral, pero non pode ser, e que pero que non traslada ou non conta cual é a súa opinión, aunque a tiña, evidentemente, senón a opinión que estaba na prensa londinense ou na prensa mundial, a opinión da xente da rúa, do que el chamaba a veces inglés medio. Bueno, dando por vos estas excusas do propio Augusto Asía, podemos decir que o seu traballo foi relativamente difícil e mesmo original, porque frente a outros corresponsais, como de Berlín ou de Roma, especialmente o de Berlín, que estaba totalmente volcado na posición ideolóxica estratégica que supoñía o Terceiro Reich, Londres tiña outra política distinta, non só os gobernos, sino a súa propia posición en relación co imperio e as súas especiales relacións con Estados Unidos de América. De aí que se pode preguntar non só desde onde escribía, sino para quen escribía. Evidente que escribía desde Londres, e isto levaba a ter unha posición progresivamente anglófila, un gusto polas costumbres e polas políticas, polas institucións inglesas, polas figuras que eran inglesas, algunhas delas coas que trabou amistade e outras que foran xa coñecidas antes por el e que se destacaran durante a Guerra Española pola súa belixerancia, o seu apoio á causa franquista, desde o punto de vista tamén inglés, e, por outra parte, el escribía con esa obriga de ter un punto de vista que refletise cada vez máis a posición dos gobernos británicos e tamén do goberno de Estados Unidos. De aí que a anglofilia acabou sendo tamén en parte unha aliadofilia, o sea, unha posición favorable aos aliados. Só houve un punto no que Augusto Asía sistemáticamente se mantivo distante e incluso crítico respecto desta posición, que foi, digamos que, a sovietofilia dos aliados despois da invasión de Rusia por os nazis en 1941. A invasión de Rusia, que colleu un pouco desprevenidos a moitos políticos da época e a moitos xornalistas tamén, provocou un problema no punto de vista, na posición das potencias occidentais, que é preferible que nos entendamos, digamos, ou tratemos de aminorar o poder de destrucción dos nazis sobre Rusia ou que apoiemos totalmente a Rusia, a URSS. E isto, reflexións que están a veces nos textos, implícitamente, que están nos textos de Augusto Asía, e que revelan esa situación contradictoria en que se moveron os cronistas internacionais durante este período e moito máis adiante. Por unha parte, traballar neste caso desde Londres nun país que era liberal, democrático, en cambio escribir para un país que era aparentemente neutral ou non belixerante, pero que era íntimamente pro Alemania, pro Terceiro Reich. Esta contradición non era fácil resolver. No caso da vanguardia, por o que eu poden observar, creo que hai unha doble función. Por unha parte, os redactores de plantilla que están en Barcelona, especialmente algún como Santiago Nadal, eran moito máis belixerantes, moito máis duros, coa posición dos países occidentais e das democracias que considerábanse que estaban prácticamente en mans
da estrategia da xeopolítica de Alemania. En cambio, os cronistas, especialmente o de Londres, que era Augusto Sía, tiñan, pois, creo que un pouco máis de, digamos, de flexibilidade para poder manter posicións distintas. Este diálogo entre o que é un cronista, un redactor, unha persona que escribe co seu nome nun xornal, ainda que sea pseudónimo, e a liña ideolóxica do xornal e o contexto do país no que está difundíndose ese xornal, é moi difícil de poder articular sempre pacíficamente e armónicamente. Anos máis tarde, o propio Augusto Sía recoñece que tivo súas dificultades co director de La Vanguardia, que era Luis de Galinsoga, pero eran unhas dificultades que non supoñían ruptura, ni moito menos, porque se rompera xa non teria nada, xa non teria posibilidade de seguir sendo redactor, de modo que el dice que nunca lle censurou un artigo, pero sempre tratou de dar un punto de vista que non fose incompatible coa propia posición do xornal, neste caso, de La Vanguardia de Barcelona. De modo que un xornalista que escribía desde unha, en fin, desde un contexto dun país que estaba en guerra con Alemania desde o principio, casi, e que debía escribir para un país neutral e pro-xermánico, non era fácil resolver, e aí están estas 600 crónicas, onde hai de todo, pero creo que onde se pode encontrar pois tamén moito do que foi a propia Guerra Mundial. Eu non as lin todas, pero, en fin, fixe unha cala en moitas desas crónicas, é dicir que non son unha guía non son unha guía inútil para entender a Guerra Mundial, igual que se un está lendo pois, unha obra completa, unha historia completa da Segunda Guerra Mundial. Claro que non pode unha obra feita hoxe por un historiador, poñamos Anthony Beevor, pois dá unha perspectiva moito máis global do que podía dar un xornalista naquela altura, pero, a pesar de todo, creo que a obra, a contribución de Augusto Sía, neste sentido, foi bastante notable e de bastante calidad, non só literaria, ou literaria xornalística, sino tamén de certa elegancia desde o punto de vista ideolóxico, ainda que o seu anticomunismo, despois de ser comunista na súa xuventude, era moi radical, e a súa alianza, digamos, coas posicións inglesas, despois de ser crítico con Churchill, acabou sendo un fanático, podemos decir, de Churchill e de Roosevelt. Os seus primeiros artigos dos anos 39 eran críticos con Churchill e críticos con Roosevelt, de modo que foi variando tamén nesta posición tanto Augusto Sía como tantos outros. Bueno, non contarei o que supuxo, digamos, que o que conta da guerra Augusto Sía, porque nos levaría bastante longe, con moitos detalles. Podemos decir que hai varias fases da guerra que tamén son reproducidas ou que repercuten na propia posición do xornalista Augusto Sía. Unha primeira que é, obviamente, máis proclive á posición xermánica, en onde constantemente se fan eco de que o que está facendo a política exterior alemana é preservar a paz, e a paz é un valor que poñen por encima de todo tipo de resistencias ao expansionismo xermánico. Isto dura polo menos hasta que acaba a invasión de Polonia, a invasión de Finlandia por parte da URSS, e incluso de Noruega e dos países escandinavos. De modo que hasta que o exército alemán non desenvolve a súa viraxe cara ao occidente, se enfrenta a Francia e se ten lugar a caída de Francia, esta posición ainda sigue bastante estable. A partir de xuño de 1940, cando se produce a caída de Francia, se abre a perspectiva dunha invasión de Inglaterra, a adhesión do cronista Augusto Sía ás posicións inglesas é moito máis explícita e conta relativamente ben o que sucede cos bombardeos, como sinta as persoas da rúa, que é o que pasa nas casas, nos hotéis, nas casas de campo, cuáles son os efectos daqueles ataques aéreos, esa especie de
inferno de cinzas na que en algún momento se convirte a cidade de Londres, e xa a partir de aí a súa posición é notablemente pro-anglófila, pro-Inglaterra, pro-imperio británico, máis que Inglaterra, e pro-alianza anglosajona, cando xa se vai tecendo por parte de Churchill e Roosevelt unha alianza implícita que se manifesta na lei de préstamos e arrendos do ano 40 e que despois xa ten máis, en fin, no ano 41 xa empeza a ser implementada e constituye quizá unha das estrategias máis importantes do que foi a alianza anglosajona naquela altura. Un segundo punto que me parece moi importante a destacar é que Augusto Asía, desde o ano 42 aproximadamente, deixa de preocuparse en gran medida da guerra. E non lle importa tanto a guerra, ou mostra que non é iso importante, porque considera xa que non está en dúbida o triunfo das potencias occidentais coa URSS contra o enemigo común que era a Alemania hitleriana, senón que o que lle empeza a preguntar, o que lle empeza a preocupar é o panorama de posguerra. Que é o que vai ser no futuro? En que vai consistir o mundo, como se vai ordenar o mundo despois daquela guerra mundial? Isto dá a idea de que a súa perspectiva da guerra non era unha perspectiva a corto plazo, presentista, senón que, en certo modo, asumía moi ben o que estaba facendo o goberno de unidade nacional que gobernaba Inglaterra baixo o liderazgo de Churchill, pero no que estaban conservadores e laboristas traballando con codo. E justamente gracias aos laboristas que foron capaces de ir diseñando unha serie de proxectos para o futuro, e aquí Augusto Asía dedica moitos artigos a aqueles chamados libros blancos, é dicir, a unhas propostas de transformación global de grandes sectores da sociedade, da economía, da cultura, en este caso de Inglaterra. E así, pois, como afectar o problema dos abastecementos e dos racionamentos, como afrontar o problema da sanidade para un mundo de posguerra, como afectar a reorganización territorial do imperio, en fin, os plans de viviendas, o plan de evitar problemas que houber na primeira posguerra, como era o paro forzoso. É dicir que, para resumilo nunha frase de Augusto Asía, podíamos dicir que se produce a partir do ano 42, máis ou menos, o que el chama unha reconciliación de John con a intervención estatal. Que quere decir, John Ball é como unha figura de que Juan Pueblo, o Sepo Viño, que é como é a metáfora con que quere representar o que é o inglés medio. O inglés medio dice en moitas ocasións que non quere nin que lle proíban nin que lle obliguen, senón que quere ter a liberdade para tomar decisións do que debe facer. En cambio, o que se prepara na Inglaterra dos anos 42, 43 ao 45, o que máis ou menos coñecemos como a creación dun Estado social de benestar e que leva o nome especialmente de Lord Beveridge, pois estuvo incubando durante toda a Segunda Guerra Mundial, toda a segunda parte da Guerra Mundial. E isto me parece que é unha posición moi intelixente por parte de Augusto Asía de ir dando conta de como esta guerra non só se trataba de gañar, senón se trataba de construir un mundo distinto e diferente do que houbera hasta daquela. O método de traballo como cronista de Augusto Asía merece tamén un pequeno comentario, porque xa dixen algo antes sobre as crónicas, se son crónicas pois neutrais ou non. Non importa moito isto, porque neutral non se pode ser, non podía ser, pero sí o que destaca no caso de Asía é en contraste cos cronistas que saen no mesmo xornal, e que cos que escriben desde Berlín, desde Roma, desde Lisboa, incluso desde Nova York, que era un xornalista moi sólido como Francisco Lucientes, é que Augusto Asía cuida moito os artigos, non fai como Montes ou como Cela, perdón, como Campa, non Cela, que eran capaces de dictar un artigo por teléfono sin papel diante. El recoñece que traballaba bastantes artigos, lía a prensa do día
cita as axencias de prensa, cita os titulares dos diarios, cita algúns articulistas que lle merecen respeto, confianza destos diarios, especialmente do Times ou The Economist, e identifica en xeral cuáles son aqueles xornais ou aquelas cabeceiras que lle merecen máis seguranza, máis confianza, aínda que non todas son iguales, pero trata de identificalas incluso ideolóxicamente ou por razón de quen é o seu propietario, quen son os seus donos. Isto creo que dá unha seguridade bastante grande ao que é o seu traballo como correspondente, como xornalista, como escritor de xornal no tempo de guerra. Por outra parte, era un corresponsal que tiña a gala ter información de primeira man. E esta información de primeira man podía conseguirla por varias vías. Unha delas era mediante o que hoxe xa é un lugar común, eu estaba ali. E eu estaba ali, pode decirse que, en fin, de todo corresponsal de guerra pues, tende a practicar este modo de obter información. Eu vino. El conta que fala con soldados que se retiran de Dunkerque, el conta que fala con persoas que perderon a casa despois dun ataque aéreo. El conta como se ve nunha taberna da campiña inglesa as noticias dun bombardeo masivo, o primeiro realmente bombardeo masivo da Forza Aérea Británica sobre a cidade de Alemania de Colonia, e ali conta como naquela taberna, non dice cual, pero en fin, imaginemos que existía, a xente empezou a cantar e a beber cervexa moi contenta por aquelo, de modo que ten información de primeira man porque ele estaba. E logo ten outro tipo de información que esa é máis difícil de identificar, pero que ven a través de cauzas oficiais. Cauzas oficiais que podían ser persoal de embaixadas, persoal en fin, outros amigos xornalistas. Nunca saberemos se esa información é filtrada ou é obtida coa seguridade de que non é unha media verdade, non é unha falsedade, non é un bulo. Isto non é fácil de resolver, pero en todo caso el ten acceso a persoas do ámbito político de Inglaterra, como se nota nas crónicas, que permiten ter unha certa seguridade. Por exemplo, un ministro díxome isto, un alto funcionario díxome outro. Non é que diga que se encomende sempre esa idea de que fuentes generalmente ben informadas sosteñen que, porque, bueno, podían ser tamén, pero que o seu nivel de información neste sentido é bastante sólido. Claro, isto lévanos ao punto que forma parte dunha das grandes, digamos, contrafiguras de Augusto Sía, que non é fácil de resolver, que é a súa participación ou non en redes de espionaxe e de información secreta. É probable que sí, que tuvese contacto con eso. O seu propio fillo Felipe Fernández Armesto, que además é historiador, nacido en Londres, dá por seguro que el formaba parte destas redes. Conta ademais algunhas anécdotas, como por exemplo, cando estuvo estudiante en Oxford, algún vello profesor de Oxford se esforzou en convidalo a súa casa e agasallalo e todo eso. El non sabía realmente a que se debe isto hasta que descubreu que era un dos xefes do espionaxe na Universidade de Oxford e de Inglaterra durante a Segunda Guerra Mundial. É evidente que el, como xornalista experimentado, xa desde Berlín, tiña relacións con persoas moi diversas. Se sabía que conocía moita xente, pero non sabía sempre a cual desa xente coñecía, en que estatus ou en que nivel se o coñecía. De feito, é ben coñecido que, en fin, trataba a Kim Philby, trataba a Tom Hanks, trataba a este Masterman, tratou a Pujol ou Garbo, en fin, que hai moitos exemplos de que esa información que el podía dar, en moitos casos, pudera estar filtrada por servicios de espionaxe e contraespionaxe. Unha das ideas que está máis presente na súa biografía é a idea de que ele engañou aos nazis, como se dice que fixo Juan Pujol ou Garbo respecto do desembarco de Normandía.
eu non puiden acreditar que eso fose así. Lín con certa atención os escritos que el, o sea, os textos que ele escribe nos días ou nas meses anteriores ao desembarco de Normandía, e realmente non se pode dai deducir que el fose un propagador oficialmente de bulos. Pode que se podía propagalos por outra vía. De todo caso, hai algunhas frases sempre un pouco enigmáticas. E unha delas é a que escribe o día seguinte do desembarco de Normandía, nunha crónica, así tal como está, en La Vanguardia. E o 7 de xuño de 1944 di: la principal tarea de la información aliada consiste en mantener al enemigo haciendo la mayor cantidad de cábalas posibles. De modo que non fai falta ser moi experto para deducir que naturalmente aquí ele estaba ao corriente do que estaba sucedendo con as informacións que se daban sobre o curso da guerra, as accións previstas por parte dos aliados e como se podía influir nos enemigos para cambiar ou non cambiar a guerra. Finalmente, me gustaría decir, si teño tempo, 2 ou 3 palabras sobre algo que ten que ver co contexto xeral deste encontro, que é Galicia, e incluso España, e tamén as leccións que de pedagogía política dá Augusto Asía para un lector español a partir do modelo político británico, cual non deixa de ser tamén bastante original, porque os outros cronistas non se ocupan de explicar como funcionan os Länder en Alemania, ou se hai rexións ou non hai rexións en Italia, ou como funcionan os estados nos Estados Unidos, senón que contan a punto de vista do Departamento de Estado, do Departamento de Defensa e todo isto. En cambio, Augusto Asía, neste sentido, fai unhas constantes referencias ao que é, por exemplo, o sistema político inglés. Isto está recollido moito mellor que nos seus artigos, que tamén, sobre todo nos artigos que foron seleccionados para escribir para compoñer os 2 libros que, por mediación de La Vanguardia, se publican en Barcelona nos anos 46 e 47, que son dedicados á posición inglesa. Un é Cuando Yunque Yunque e outro Cuando Martillo Martillo. E aquí non se cansa de falar pois, da vida cotiá de Inglaterra, de como organiza a súa vida práctica, como se vai de fin de semana, cales son a súa organización do seu lecer, do traballo na casa, dos refuxios, etc. Pero, sobre todo, conta como é a vida institucional do Reino Unido. Non deixa de dar algunhas pinceladas que son originais, pero que non teñen unha consecuencia, digamos, aplicable no que foi a súa propia acción, o propio traballo de corresponsal de La Vanguardia desde Londres. Por exemplo, insistir na diversidade interna do Reino Unido. En aquel fala constantemente de Inglaterra e moi poucas veces de Reino Unido, a veces de Gran Bretaña, pero é consciente de como son distintas Escocia, Gales e Irlanda, naturalmente. E é consciente de como se conta, incluso se gaba de poder contalo, como fai discursos en gaélico co antigo primeiro ministro Lloyd George, que todavía vivía na época en que ele estaba en Londres. E, sobre todo, creo que é moi importante a atención que presta o imperio, porque Inglaterra é unha cousa, Reino Unido é outra, e o Imperio Británico, ou a Commonwealth, é outra distinta. E el, nesa idea de que a vida británica está chea, a vida política, está chea de contradicións, que é un país constitucional sin constitución, que ten universidades en lugares onde non hai ninguna universidade, cousas parecidas, pois tamén é un imperio que non é distinto de todos os outros imperios. Un imperio no que moitos de seus países forman parte do propio goberno. E claro, por exemplo, que un general que loitou contra a Inglaterra como Smuts en Sudáfrica, na Guerra dos Boers, poida formar parte do gabinete de guerra de Churchill, non deixa de ser estrano. Ou que un general irlandés forme parte do exército inglés, ou un australiano no caso de Estados Unidos, ou cousas parecidas. De modo que é moito máis que noticias de guerra as que dá Augusto Asía. Creo que estas
pinceladas sobre a vida diaria, sobre a vida cotiá, sobre a vida institucional, sobre as paradoxas políticas do Reino Unido merecen ser tidas en conta. E o que me pregunto é se isto tiña algunha aplicación en España. E resulta que a conclusión é que realmente apenas tiña... Non estaban pensadas para que porque un lector español interpretase que podía tamén deducirse que en España Cataluña era unha Escocia e que o País Vasco era un país de Gales e que Galicia era unha Irlanda. Non deixa de recoñecer, a veces, cando fala de Irlanda, onde vai de vacacións ou de botar e temporadas, que é unha hermandade céltica e que hai unha certa irmandade racial e non deixa de recoñecer que hai algúns aspectos que poden ser aplicables ao caso español, pero nunca saca unha consecuencia desto. De modo que España para él é a España de Franco, unha España una e grande. Non dedica moitos artigos a España, pero sobre todo a principio, xa non digo durante o tempo da Guerra Civil, sino nos primeiros anos da Guerra Mundial, na que fai moitas alusións moi negativas aos exiliados, aos milicianos, aos chamados figurones por el, ou gerifaltes da República exiliados, o cual non deixa de ser unha, digamos que unha posición non só injusta, sino que tamén, desde o punto de vista da súa propia experiencia persoal, cunha familia con 3 irmáns, un deles fusilado ao acabar a guerra, outro depurado e outro exiliado, ou exiliado neste caso, non deixa de ser un pouco sorprendente. Pero, en fin, el era consciente de que a guerra dividira. E pasou tamén cos corresponsais, neste caso incluso de La Vanguardia. Houve algúns que eran moi bons antes da guerra, que, por haber estado en el lado que perdió, tuveron que deixar o traballo, irse a Estados Unidos ou facer outra cousa. En cambio, é moi atento a contar anécdotas e a contar relacións con británicos que foron amigos de España, pero amigos de España, da España nacional, da España de Franco. Este falle pois algúns políticos e algúns xefes de prensa, etcétera, falles moitas, en fin, unhas loas a veces excesivas, penso eu, a súa propia posición en Inglaterra e o seu apoio á Guerra de España. Só hai un punto no que creo que foi, desde o ano 33, bastante sistemático e coherente, que foi a súa posición anti-Unión Soviética, a súa crítica do comunismo. A súa posición anticomunista, que en parte lle permitía tamén presentarse na España franquista como un dos seus, porque se algo caracterizaba a Franco era o anticomunismo, tamén lle levou a ter que, digamos que, compaxinar, desde o punto de vista de Inglaterra, a súa posición anticomunista con aquela aceptación, incluso con aquelas manifestacións, como pasou en Teherán ou en Yalta, de grande complicidade, por exemplo, entre Churchill ou Roosevelt, con Stalin, con Papa Stalin ou con o Mariscal Stalin, cousa que a él non lle deixan de causar, non sei se gracia, desde logo penso que non, sino máis ben un pouco de repelús, pero en todo caso o que non está en dúbida é que a súa vinculación digamos, co mundo do anglosajón, co mundo que representaba as potencias de Inglaterra e dos Estados Unidos, non admite dúbidas. Solo en algúns puntos, por exemplo, cando participa na Conferencia de San Francisco, fai moitas referencias ao problema de Polonia. E Polonia realmente foi un problema mal resolto ao principio da guerra e foi mal resolto ao final da guerra e foi tamén parte mal resolto durante a guerra. Non me falta razón neste punto, pero a fin de contas non todo... el non trataba de dar a punto de vista do inglés medio, pero no fondo non deixaba de dar a punto de vista de un señor chamado Felipe Fernández Armesto, que de todas formas asinaba como Augusto asía, que era unha forma de crear, en fin, unha distancia entre o que el pensaba e o que escribía un tal
articulista chamado Augusto Asía, que curiosamente, nalgúnas críticas que os falanxistas lle fixeron nos anos 40 eran bastante simpáticas porque incluso chamaban a atención sobre o feito de que Asía estaba escrito cunha falta de ortografía, o cual dá idea do nivel intelectual daqueles críticos falanxistas do ano 42 ou 43. Cando acaba a guerra, Augusto Asía está en Estados Unidos. Fora enviado pola vanguardia a cubrir o novo mundo, ser unha das institucións que se esperaba que marcasen o novo mundo, como eran as Nacións Unidas, na Conferencia de San Francisco, e ela quedou un par de meses para dar conta do que como veu o final da guerra, escribe un artigo bastante largo que se chama La Victoria desde un rascacielos. Ese artigo está escrito o 8 de maio de 1945. Empeza dicindo que la decepción que me produce mi ausencia de Londres en estas horas de recuento y alegría priva de color y fuerza a cuantas impresiones pueda darle sobre el efecto del fin de la guerra. Nunca me había imaginado este día si no era proyectado sobre el panorama londinense. De modo que él, para ben e para mal, logrou facer o que se propuxo desde o principio. Unha inmersión en Londres, unha inmersión en Inglaterra, unha inmersión na cultura anglosajona, e isto marcouno para todo o resto da súa vida, creo que de unha forma casi indeleble. Gracias.